Somos 9 alumnas e 2 alumnos que participamos este ano 2014-2015 no proxecto Dragán. A Pobre está situada entre o Monte da Turota e a ría entre Boiro, Ribeira e Porto do Son. O concello pertence á comarca do Barbanza. Atopámonos na cara sur desta península no norte da ría de Arousa. O nome do Caramiña crece que provén da planta da caramiña, que era moi abundante nesta zona antigamente, pero agora é moi difícil de encontrar. A Pobra posúe un pasado ben relevante e daquela conserva importantes mostras de arquitectura, sobre todo pazos, entre os cales destacan a Casa Grande de Aguiar, o Couto e a Torre de Xunqueiros. Curiosamente, nun dos edificios históricos religiosos, na iglesia de Santiago de Meán, atopas un elefante, que, inda que non é un animal mitolóxico, conéctanos coas figuras sugestivas do libro de Elena Gallego. Temos un espazo natural e privilexiado para practicar deportes náuticos, o atletismo ou simplemente o senderismo. De feito, algunhas de nós practicamos o deporte do piragüismo. O noso instituto está situado na península do Xobre, na punta do areal da vila, e perto da coñecida praia de Camilo, que é de 1977, pero en anos posteriores construíronse varios edificios engadidos. Neste instituto estudamos case 450 alumnos e alumnas da ESO, bacharelato e ciclos medios superiores, enfermería e dietética. Somos o único centro de secundaria do concello. A nosa participación no proxecto Dragán intentaremos que sexa productiva, investigar creando, diseñando. O que máis expectación nos crea é o intercambio con 11 centros e 600 mozos e mozas. Vémonos no Pico Sacro! Só a lectura e a visita da cousa isto como se chama? Neste instituto estudamos case 450 persoas